porque constituídes o alicerce básico da nosa economía, do emprego e da xeración de riqueza deste país. Así se refería o secretario xeral de Educación ás empresas familiares na clausura das terceiras xornadas de dirección estratégica. Os 2,9 millóns de empresas familiares que existen en España supoñen o 70% do PIB e xeran case 14 millóns de postos de traballo. Teñen, polo tanto, moito peso na economía, un dato que tamén resaltou o secretario xeral de Universidades, que destacou a solvencia das súas estructuras. Para explicalo, fixo unha comparativa futbolística. Realmente a empresa familiar emprega o modelo de Pep Guardiola. O Fútbol Club Barcelona, di el exactamente de Pep Guardiola, tivo tanto éxito porque aplica as cousas que desde sempre se aplicaban na empresa familiar. Persistencia, humildade, sacrificio. Pola súa parte, o edil de Facenda tamén destacou a importancia que este tipo de empresas teñen en Lalín. As empresas familiares obxecto destas xornadas son unha parte crucial do tecido empresarial dun concello, xa que traducen moito dos seus beneficios en cartos que quedan repartidos entre os nosos veciños e xeneran un valor engadido localizado que non emigra a engordar o PIB de outras comunidades ou mesmo de outros países. Resaltou a caste de empresarios que hai en Lalín e animounos a facer un maior uso das instalacións da UNED.